Temos que falar hoxe de artes marciais, en concreto de un clube cullerdense, o Judo Club Culleredo, que estivo esta pasada fin de semana en Pamplona disputando a Supercopa de España. Temos en comunicación telefónica para que nos conte como lles foi por ali ao coordinador e tamén adestrador deste Judo Club Culleredo. Miguel Iglesias, que tal? Boas tardes. Hola, buenas tardes a todos. Que tal? E bueno, que tal foi a viaxe? Que tal en Pamplona? Bueno, a viaxe foi un pouco paliza, pero a veces merece a pena facer kilómetros. A verdade que resultados moi contentos. Bueno, falábamos en concreto de que foi o equipo cadete, non? O que se desplazaba ata esa localidade. Sí, foi o equipo cadete, íbamos con 5 rapaces, fomos o único equipo galego que conseguiu meter a 2 rapaces en final. Estaba previsto que se chegara con eses dous como mínimo loitadores ou foi mellor A do que ver, se esperaba? eh, era posible, a verdade é que era posible, pero bueno, incluso podíamos ter máis, ata 3, eu podía contar que podían estar, pero, bueno, non deixa de ser unha cita moi dura, entón era apuntar moi alto, pero sí, dentro do posible era. Ao final foi un campeón e un subcampeón. Por lo tanto, estupendos resultados e para o clube cullerdense a verdade é que estades, imagino, acostumados non a viaxar por toda España e a asumir eses desplazamentos tan longos. Sí, a ver, nos creo que foi sábado, perdón un pouco co tema dos festivos. Creo que foi o sábado o día que competimos en Pamplona, pero o día seguinte, desde as categorías base ata os maiores, os senior, tiñan tamén campeonato en Carballo o día seguinte, na Liga Galega, entón foi unha viaxe un pouco, ao final foi un fin de semana moi canso. Moi intenso, polo que nos contas, precisamente ese equipo senior que remataba en segunda posición, polo tanto, subcampións. Sí, estiven revisando datos, o equipo senior subcampeón, o equipo alevín subcampeón, e o equipo, que eses non iban por equipos, pero no medalleiro os pequenos, e o equipo infantil foi terceiro, o sea, fixemos podium en todas as categorías, en todos os sitios. A verdad que non me podo queixar dos resultados este ano. Pois encantado, sobre todo porque xa son prácticamente os últimos campeonatos nos que participarán os integrantes do clube, pero por certo, aínda queda algo, me dicías antes a micrófono pechado, que tamén se vai a competir aínda en Canarias, de novo, outro desplazamento longo. Sí, temos dous desplazamentos máis, que son un Canarias este fin de semana para o equipo cadete infantil, pero van pouquiños por o tema do, bueno, viaxe un pouco máis costoso, hai que ir hasta lo, e demais, hai que collelo con máis tempo e todo iso. E a fin de semana seguinte van cadetes e junior a outra Copa de España junior, pero bueno, a verdade é que a idea é un poquinho máis de rodaxe, porque salvo unha rapaza son todos juniors de primeiro ou cadete, pero bueno, a idea é de facelo ben. E xa imagino que estas sí que serán, non? As últimas competicións do ano. Sí, sí, creo que sí, miña muller tamén o espera. Uh-huh. Bueno, por lo tanto, o balance xeral desta campaña, desta tempada 2025, ten que ser positiva. Pois sí, un medallista nacional, 3 campións galegos absolutos, o equipo absoluto ano pasado campión, 2 rapaces entre os 3 mellores agora mismo do equipo nacional cadete, no ranking vamos, Leandro Fernández, que tamén apareceu nesta última cita, tamén se mete entre os mellores de España, entón, bueno, a verdade é que eso no cómputo general os resultados si son moito mellores do que cabía esperar. E de cara ao 2026, cales son os obxectivos? Pois a verdade é que non sei, porque visto como sempre apuntamos alto, logo
o que se consiga, pois benvido é. Non nos frustramos, ou intentamos que non frustrarnos e non se consiguen os obxectivos, pero bueno, intentaremos traer algunha medalla nacional máis este ano. Pues estaremos pendentes de todos los integrantes de este club, Judo Club Culleredo, sobre todo nos irás contando, tamén falaremos a semana que ven, se te parece, de como foi en Canarias e sobre todo, bueno, alguna cousiña máis que poda aparecer por aí. Sí, claro, cando queirades, estou a vosa disposición. Pois Miguel, como sempre, moitísimas gracias por atender a chamada de Radio Culleredo. Vale, gracias a vos. Un saúdo, ata logo. Chao.